Ardora crearon 3 socias que se coñeceron nun curso de formación de formadores, non se coñecían antes, e que tiñan obxectivos, moitas ganas de emprender e obxectivos comuns. Na actualidade somos 3 socias e 3 traballadoras, todas somos mulleres. Un dos obxectivos da Ardora era promocionar e poñer en valor o traballo das mulleres e mellorar a calidade de vida das mulleres. De feito, todas somos mulleres, o 100% das integrantes da Ardora somos mulleres. Na sociedade actual, en termos de igualdade, imos progresando, pero dende Ardora consideramos que aínda quedan moitos logros por acadar. No eido empresarial, aínda temos que rebaixar a brecha laboral que existe entre homes e mulleres, romper o teito de cristal, a presenza das mulleres nos postos directivos aínda é pouco significativa. En Ardora, tanto nos traballos que facemos no eido de igualdade como nos outros proxectos que desenvolvemos, temos sempre presente tratar o tema da igualdade dende eidos transversais no linguaxe de xénero, non fomentando conductas sexistas e intentando integrar a todos os colectivos por igual. Pois Ardora, sobre todo, está traballando co sector marítimo pesqueiro, é o noso sector prioritario para todos os nosos proxectos. Entón, as novas líneas de traballo de financiamento da Unión Europea van encamiñadas cara á economía azul e os nosos proxectos futuros van nesa liña.